E o primeiro que queremos resaltar que é unha vendimia sin precedentes, donde se deu nun ano, donde fai apenas uns meses, pois todos tiñamos moitas incertezas de como iba a evolucionar a distribución de viño e o consumo, toda vez que somos conscientes que un dos nichos do mercado do viño galego era a restauración. Nun ano onde estuvo cerrada prácticamente a restauración en todo este tempo, donde sufrimos de xeito importante a caída do turismo. Pois o primeiro que temos que resaltar é que aqueles augurios negativos cos que víamos a vendimia do 2020 pois foron infundados. Primeiro porque se logrou entre todos pois que se xenerara uns novos hábitos de consumo nos fogares, uns novos hábitos de distribución, non só da ferramenta de Galicia Proximidade que xenerou a Xunta, senón das propias cadenas de distribución que apostaron por darlle salida a moitos dos remanentes que había nas bodegas e que iso fixo que cando se iniciou a vendimia do 2020 apenas existan viños sin vender da campaña anterior. Iso logrou que as adegas xeneraran unha nova situación e a día de hoxe podemos decir de que se recolleu a totalidade de uva e inda que tamén podríamos ter que, según a lei, poder decir que a vamos a cobrar ao mesmo precio que o ano pasado, non o podemos garantizar porque, incumprindo o que dice a propia lei da cadena, a imensa maioría dos contratos están nas maus das bodegas e os viticultores non conocen de forma fehaciente cal é o precio que figura neses contratos e cal vai ser a liquidación. Pero en líneas xerais, unha vez rematada a vendimia, podemos sacar 4 conclusións importantes. A primeira que cara a campaña que ven as bodegas vanse centrar en vender as uvas que acaban de recoller toda vez que non teñen pendente de venta viño do pasado. Por lo tanto, eso coloca nunha situación máis tranquila cara a sacar a cosecha deste ano. O segundo dos elementos é que podemos dicir que houve unha caída importante do número de kilos de uvas vendido, de cerca de... pasamos de 64 millóns do ano 2019 a 59.860.000 kilos nesta campaña, máis de 4 millóns de kilos menos. O terceiro dos elementos é que esta caída na produción non se explica só por razóns climatolóxicas, senón ten que ver moito co modelo de viticultor que hai nas distintas denominacións. Dito de outro xeito, as denominacións do Ribeiro, Ribeira Sacra e Valdeorras tuveron unha caída significativa de produción, en moitos dos casos como consecuencia desos viticultores, desa viticultura a tempo parcial, desos viticultores de edad avanzada que foron abandonando a venta de uvas e, polo tanto, nos debe facer reflexionar non só que hai menos uvas nesas denominacións, senón cara ao futuro, se non facemos nada, pode ser unha tendencia que se siga consolidando nos próximos anos, é que a viticultura máis profesional, onde hai unha media por viticultor máis alto de terreno, que tanto Rías Baixas como Monterrei, pois houve un incremento de produción. E por último, trasladar que pese a que se recolleu toda a uva e se garantizaron os precios semellantes aos do ano pasado, os viticultores vamos a ter menos ingresos, como consecuencia de vender menos kilos de uva, pero tamén como consecuencia de que foi un ano donde tuvo moita importancia o incremento de costes pola problemas que tuvemos co millo en moitas destas denominacións. Por lo tanto, as bodegas están nunha situación mellor da esperada e os viticultores, pese a que houve un comportamento razonable das bodegas
na recollida da uva e nos precios, pois van a ter menos ingresos. A outra reflexión que queremos sacar desta vendimia é que, igual que pasou na do 19, os deberes que tiña encomendados o goberno galego e o goberno central siguen sin facerse. O goberno central se limitou a recoller nunha orden o que había que modificar, pero sin facer un seguimento para garantir o seu cumprimento, e a Xunta de Galicia sin poñer en marcha o que eran os seus deberes de garantizar mesas de negociación entre viticultores e adegas e publicación de costes de produción para poder facer posible que o que é a normativa que impide pagar por debaixo o que costa producilo se poda facer. Por lo tanto, volvemos a estar no punto de partida cara ao futuro para que a Xunta poña en marcha a elaboración dos costes de produción por denominación, que poña en marcha a garantía dun contrato e a negociación real entre viticultores e bodegas, e o Ministerio ten que corrixir os dous elementos que vimos denunciando de forma permanente. O primeiro deles, que pese a que hai unha obligación de que antes de que empece a vendimia ten que haber un contrato firmado entre viticultor e adega, e que cada viticultor ten que ter no seu contrato o número de kilos de uva que lle vai vender a esa bodega e o precio que lle vai vender. Decía ao principio que máis do 80% dos viticultores a día de hoxe non teñen eses contratos no seu poder. Por lo tanto, parece evidente que máis que buscar unha sanción a esas adegas por incumplir, temos que buscar unha ferramenta que vimos exixindo desde fai tempo, que esos contratos, dado que hai a obligación de telos firmados antes que empeza a vendimia, ten que haber un rexistro público onde se teña que entregar unha copia para garantizar que a adega cumpre a súa parte e, sobre todo, para garantizar que non van poder ser modificados a posteriori unha vez terminada a vendimia. E quédanos neste momento un último punto que queremos poñer de manifesto, e non se tome como unha amenaza, pero sí como unha advertencia, para decir de que vamos a plantear e exixir que se cumpla a lei en todos os seus extremos con respecto á data de pago. A lei de cadena dice de forma fehaciente que as uvas hai que pagalas 30 días despois de recollelas. Estamos vendo donde hai en algunha denominación e por parte de algún Consello Regulador en complicidade con adegas un debate artificial de que consideran que a fecha empeza a contar desde que se fai a aprobación de cosecha. A lei regula os 30 días desde que se vende o produto e é de aplicación para a uva, para a carne, para a flor, para todo o produto agroalimentario. Por lo tanto, un trámite que ten que ver cunha indicación xeográfica, cunha denominación de orixe, cunha control expreso dunha denominación de orixe non se pode aplicar como a forma para retrasar a liquidación aos viticultores. E por último, poñer de manifesto que non conocemos a día de hoxe cal vai ser o plan concreto que Galicia vai poñer para apostar para reflotar un sector que está padecendo unha crisis que se vai manter nos próximos meses como consecuencia da pandemia. Sigue habendo cada vez en moitas cidades máis restriccións a funcionamento con normalidade da hostelería, sigue habendo nubarrós importantes sobre o turismo e sobre o que pode ser o Xacobeo do ano que ven, e, polo tanto, parece lóxico que se se fixo no País Vasco, se se fixo en Cataluña, haxa unha aposta pública por este sector. E hai dous formas de facelo. Podémoslo facer apostando por o que son a parte máis débil deste sistema de produción, que son estes viticultores a tempo parcial, que vemos que, dada os seus ingresos relativos, cada vez abandonan, se xubilan sin relevo xeneracional, ou podemos facelo co que levamos denunciando nós que fixo Galicia durante moito tempo, que é apostar polo modelo de Falcon Crest, polo modelo das adegas.
Nos entendemos que a parte débil é o viticultor, que calquera axuda que se pudera en marcha tería que ir destinado aos viticultores, pero Galicia temos a impresión, polo que conocemos do borrador de modificación das axudas europeas, que se vai apostar por axudas ás adegas. Entendemos que se esa vai ser a aposta, teña que ter unha contrapartida, primeiro, a de pronto pago. Non tería sentido que estuveramos prestándolle cartos públicos ás adegas para que ainda pagaran máis tarde as uvas que noutras denominacións. En segundo lugar, ten que ir condicionado a que se cumpra na súa totalidade a literalidade dos contratos, que é cubrir os costes de produción. E o terceiro é que se lles vamos a dar un crédito que van a ter que devolver sin costes dentro de 4 anos, parece evidente que os compromisos das adegas non rematen no ano 2020, senón que se estendan para as próximas vendimias, polo menos mentre estén disfrutando destes cartos públicos. Concluyo, foi unha mellor vendimia da que preveíamos no mes de xunio. Pese a todo, os viticultores van ter menos cartos que o ano pasado, as bodegas van estar moito mellor do que estaban, e a previsión é que, a diferencia do que se vai a facer en outros sitios, aquí vamos a optar por apostar, por axudar ao sector, apostando polas adegas. Os viticultores levamos unha primeira bofetada no reparto dos fondos públicos do Ministerio, donde apenas tuvo reparto aquí en Galicia, foron concentrados a outras denominacións de orixe, e coincidíamos a Xunta e nós en criticar ese modelo, e vai a levar a segunda bofetada agora, cando a aposta polo sector vai a ser pola parte das adegas, dado que probablemente eso non vamos a ter capacidade para poderlo corrixir, porque está decidido. Si polo menos queremos exixir unha contrapartida de que esos cartos públicos vayan en exixencia de que os novos contratos sean negociados cos viticultores, que o precio cubra costes de produción e que desde xa conozcamos datos públicos de cales son eses costes por denominación, porque desde logo non se parecen nada aos costes que poda haber na Ribeira Sacra aos que poda haber en Monterrei.